brincar, xogar, xuntos. Muy bien. A casa embuxada. Había unha vez unha casa embuxada na que vivía unha familia. Despois de moitos anos, chegou o día da maldición e chegaron os bous. E se te mordían, convertíanse en monstros. Só se pode curar nunha poción e o día seguinte de tomarla todos estaban curados. Monstros! Ai, que cura! Pasado un tempo, os monstros volveron por venganza. E agora a poción non funcionou e o neno pequeno que sempre estaba enfermo e non lle afectaba a mordida dos monstros. O veciño Semero. Érase unha vez un neno chamado Ivo, que dicía que non tiña medo a nada. Os compañeros invitaban a escola, pero ía non se gustaba. Entón un día o xefe, o cojado, díxolle que tiñan que facer un debuxo do seu neno. Subiu ao alto da montaña e estuvo por lobos e máis os animais salvajes, e non lle tivo medo a nada. Baixou a neve e meteuse no mar cos bosques marinos, e non lle tivo medo a nada. Sentouse nunha pedra e meteuse a pensar. Correulle polo corpo o sentimento, e douse conta de que era o sentimento de perder a súa familia. O medo, todo desea con ele. Contan que me contaron que había unha vez nun pobo un colexio moi, pero que moi vello, duns 500 anos. Nese colexio estudiaron personaxes importantes, como Albert Einstein ou Edison, que foi o inventor da bomba. Nos últimos anos, no colexio, estaban ocorrendo cousas moi raras, e os nenos non paraban de repetir que había unha fantasma que trataba de mataros a todos. O último acontecemento que pasou no colexio foi que desapareceu un enterado da clase de cuartos. Tanto o alumnado como os mestres empezaron a buscar por encerrado, ata que Xavier, un neno de cuarto, atopou e berrou: "Atopeio! O encerrado está colgado nunha portería no parque de fútbol!" O mestre de gimnasia recolleu o encerrado da portería e ao darlle a volta leu a seguinte mensaxe: "Sou o fantasma do cole! Se queredes que deixe de molestar, reunidemos todos os nenos e nenas esta tarde comigo no gimnasio. Pero non quero que venga ningún mestre!" Ao oír isto, os mestres asustáronse moito, pero os nenos e nenas, en vez de asustarse, tiñan ganas de coñecer a fantasma e saber o que lles ía contar. Así que todos pensaron un plan para toparse coa fantasma do cole, sen que os mestres se enterasen. Dirixíronse todos disimuladamente ao gimnasio e deixaronlle unha nota escondida á fantasma para que se reunira con eles ao día seguinte na clase de cuarto. Todos os nenos e nenas do cole dormiron nerviosos esa noite. Non puderon pegar ollo pensando en como sería a fantasma e en que lles ía que dicir. Ao día seguinte, cando todos estaban esperando a fantasma na clase, viron como a porta se abría soa lentamente. E logo se cerraba dun portazo. Todos os nenos estaban asustados, pero a vez intrigados por ver a fantasma do cole, e de repente foi aparecendo da nada coa súa capa branca. Cando todos os nenos estaban coa boca aberta, empezou a falar e dixo: "Nenos e nenas deste cole, vim facervos unha visita para que coñezcades a miña historia. Eu son Edison, o inventor
a fantasma esfumouse, como do fumo dunha lareira se tratara. Todos os nenos volveron a quedar coa boca aberta, e a partir de entón tomáronse máis en serio os seus estudos. Os nenos daquel colexio sempre tiveron o desexo de que a fantasma do cole se lles volvera a aparecer, e mantiñan a esperanza de que algún día ocurrira e lles pudera dar outro dos seus consellos. Esta historia que vos vou ler non me inventei, contouma meu pai e eu escribí. O labrego que non quería na Santa Compaña. Nun pobo do sur da provincia de Pontevedra vivía un labrego con recoñecida fama de fanfarrón e café. A maior parte deles preferían pasar o largo ou ben. Un breve saúdo era suficiente para mostrarse cortés sin dar pé ás conversacións innecesarias. Unha tarde, mentre traballaba no campo, sorprendiuno unha forte tormenta. Como a súa casa quedaba relativamente lonxe, dirixíase cara á taberna do pobo, coa esperanza de que o temporal remitise antes de que anoitecera. Como puido sorteando pozas e abrigándose baixo un que outro soportar, chegou á taberna. Sentou a cara da chimenea e por casualidade escoitou aos que ocuparan a mesa contigo, o panadeiro, o ferreiro e o boticario, que falaban da Santa Compaña, cun tono de cautela que a ollos da súa ignorancia resultaba insultante. Pouco a pouco a chuvia foi amainando e o labrego decidiu que era un bom momento para irse a casa, pero non quixo desaproveitar a ocasión e mentre se dirixía cara a porta, fixo alarde unha vez máis da súa fanfarronada. Santa Compaña, Santa Compaña, non entendo como a vosa idade seguides crendo neses contos de vellos. Sorte que nunca me ten aparecido, porque vos aseguro que a ningún dos aparecidos diante das ganas de volver a levantarse das súas fiestas. Dito isto, saíu da taberna e a súa casa, sen dar pé a tipo algún de resposta. Pasaron semanas sen que nada turbase a tranquilidade daquel pequeno pobo, ata que certo día o ferreiro deuse conta do desaliñado aspecto do labrego. Tiña cara esganxuxada e estaba tan frágil que de contado sospeitou que estaba gravemente enfermo. Pero a idea de interesarse polo seu estado de saúde pareceu que tenía. Foi regresando a súa casa cando unha noite de outono descubriu a causa dos males que aqueixaban o labrego. A duras penas asomaba a luna entre as nubes, pero o ferreiro coñecía perfectamente o camino, pois xa recorrera centos de veces. Nada parecía diferente aquelas ocasións, pero unha refolada de vento fixo que se sobresaltase. Aquel olor a cera consumíndose e a inusual claridade do horizonte cada vez máis cerca asustaron ao morto. Pouco antes de que aquela pálida claridade chegase a súa altura, o ferreiro recordou a conversación antiga que hacía meses co panadeiro e co boticario. Rapidamente debuxou un círculo no chan e tomouse boca abaixo no seu interior. Olor a velas e agora moito máis intenso e o chan parecía pestañexar baixo a luz. Un leve rumor rompiu o silencio, un rumor como de ollos apagados. Aquel instante pareceu eterno, o seu corpo estaba xeado e a cada son, cada recolada de vento, parecía que viña do máis alá. Pasados os minutos, xirou levemente a cabeza e ao abrir os ollos puido ver unha figura para el familiar. Era a figura daquel fanfarrón que confundira a realidade con contos de vellos e que agora, al igual, en silencio, portaba unha cruz e un caldeiro. Aquí non te atreves a quedar a dormir unha noite no cemiterio? E Pepe, que era un rapaz así, moi chulito, dixo: mira, Manolo, eu quedo como se nada, porque non lle teño medo as mortes. Os dous amigos quedaron a noitín na porta do Campo Santo.
ben. E por todas as cosas se escrito. No primeiro momento pensou se podería ser o seu amigo Manolo, pero pronto cae na conta en que Manolo ainda era máis médica pai. Ergueuse e foi andar tocar as arcipreses dos que procedíos. Cando xa se achegaba a eles, viu algo moverse e disparou un tiro. ¡Pum! Pensando que xa acabara co autor do ruído, foi recuantando ata que pronto notou que algo o tocaba polo pescozo. Cando o seguinte día Manolo foi ver se o seu amigo quer cumprir a costa, pasou por diante dos arcipreses do cemiterio e, ao seu pé, viu unha coruxa morta. Continuou andando e atopou a Pepe colgado da pola dunha roseira. O pobrinho morrera dun ataque ao corazón. O neno Toro. Fai moito tempo, nun manicomio preto de Muxía, un neno tivo que ingresar, porque os seus pais crían que estaba todo. O neno pasou moito tempo nese lugar, frío, horrible e espantoso. Unha noite de treboada, os pais do neno marcharon da casa, e as súas irmás quedaron soas na casa xunto co seu cão. Esa mesma noite, as nenas escoitaron os fallar por iso misteriosos. La, la, la. Foron mirar que era que pasaba, pero non viron nada. Elas volveron para a cama e botaron as súas mãos debaixo da cama para que o seu can llas lamese, en sinal de que non estaba só. De aí un pouco volveron a escoitar o ruído. La, la, la. As nenas volveron a mirar e non encontraron nada. Como tiñan medo, volveron a botar a man debaixo da cama para sentir que o can estaba con eles. E máis tarde volveron a escoitar o ruído. La, la, la. Entón decidiron ir ver por terceira vez que era ese ruído misterioso. Abriron a porta moi amovido e viron o seu can aforcado, a súa nai aforcada e o seu pai aforcado. Cada un dos cadáveres correspondía con cada ruído que oían. Pero, se o can estaba aforcado, que era que lles estaba lamendo? Pois ben, no mesmo fallar onde se encontraron os cadáveres, había un espello que estaba manchado de sangue. En ele estaba escrito: os tolos tamén sabemos dar cariño. Desde ese momento, as nenas enloqueceron e foron ingresadas no mesmo centro, e na mesma habitación na que estaba ele. En unha das paredes estaba escrito: agora é o vosso turno. E ao día de hoxe non se volveu